no ano 77 estuve vinculado na última etapa da revista Teima, que se cumple agora os dos aniversarios, e ali foi cando, xa claramente me definí no meu desenrolo profesional hacia o fotoxornalismo, fundamentalmente. E recordo en Lume, na librería Lume, estaba Manolo Abad, ali había un pequeno foco fotográfico, le gustaba a fotografía, tamén se movía por ali o grupo de cine Imaxe, Carlos Piñeiro, Xavier Villaverde, e logo nace o Patacón. A min o Patacón xa me colle chegando de Santiago, rematada a carreira. Eu expuxe no Patacón, o Patacón eu creo que era o noso núcleo como alternativa, non? En aquel momento había outras sociedades, estaba o Ateneo da Coruña, de que eu fui tamén directivo do Ateneo da Coruña, pero unha cosa como máis seria, máis de cultura, digamos, máis solemne, que ese nivel. E o Patacón, era unha maneira de tomar as copas dunha maneira distinta. Recordo unha foto que fixemos ali dentro do Patacón, o Patacón como fondo, como símbolo, era un lugar de reunións, de conspiracións e tal. Por que existía todo isto? Eu creo que por algo moi claro, viñamos dunha ditadura. Entón, eu creo que o que se estaba era vivindo un pouco, estábamos nacendo a cultura da liberdade. A fotografía aí tiña, éramos, inda que se nos reconocía, pero, tampouco era un reconocemento moi claro, entón tamén tiñamos que ganarnos o noso lugar ao sol, tiñamos que un pouco conquistar, que os fotógrafos que tamén somos creativos, que é unha forma de creatividade. Se intentou facer un centro de arte contemporáneo no que hoxe é a Casa das Ciencias, Santa Margarita, que fixera, creo que o proxecto Felipe Peña, o arquitecto. Logo se desbotou. E logo hubo unha situación política que, coa chegada dos novos concellos democráticos, era un concello de cultura que era Gonzalo Vázquez Pozo, que a verdade o fixo moi ben, porque o único que fixo foi abrir as portas e dar cancha a xente. Iso foi o seu acerto cultural. En aquel momento nos parecía unha cousa fantástica que desde o Concello se fixan esas cousas. Hombre, hubo a Xuntanza Fotográfica Galega, hubo moitas actividades, hubo novos fotógrafos coruñeses. Era unha maneira de darnos a conocer un grupo de xente moi heteroxéneo, que só tiñamos algo en común, que era utilizamos unha cámara fotográfica, pero moi heteroxéneo. Estaba desde xente como Bari Caramés, hasta xente como Caque, Xulio Correa, que se dedica sobre todo a moda ahora, actualmente, ou xente como, mesmo como Xosé Abad, tamén foi fotografía publicitaria, Xampiñón, Raúl Vázquez, Manolo Vilariño. Era unha amalgama, eu creo que foi interesante, levouse a Madrid a exposición, unha delas, de novos fotógrafos coruñeses, e, foi interesante, porque, polo menos, hoxe, anos despois, bastantes anos despois, temos un catálogo, temos unha referencia, sabemos, que había alguén que quería facer cousas en aquel momento no terreno da fotografía. E, sobre todo, que sirva de testimonio de que a fotografía tamén existía en este renacer cultural da Coruña. Tampouco tiñamos moitas referencias. Había unhas referencias que eran as clásicas sociedades que había, a sociedade fotográfica, pero que eran máis ben concursísticas. Nós, unha das cousas que sí tiñamos moi claro en novos fotógrafos coruñeses era rexeitar o concursismo. En aquel momento, o tema dos concursos era un tema moi manido. Nós queríamos facer un movimento máis libre en ese sentido. O de rachar cos concursos en aquel momento, que a idea concursística formaba parte tamén de rachar cunha maneira de entender a cultura tradicional. Entón, sí, as revistas influíron, era unha maneira de conocer outros fotógrafos, do que se facía en outros sitios, eso era moi importante. Sobre o ano 81 nace a revista Foto, de man de un coruñés tamén, de Manuel López, que vivía en Madrid, traballaba en Madrid, tuvo que deixar o fotoxornalismo, entón monta esta revista, que ainda sigue hoxe. Da Galería Fotocopy, que estaba vinculado, creo que a José María Górriz, creo que estaba tamén Luis Carré por ali. A verdade que fixeron unha boa, non moi extensa no tempo, pero fixeron unha actividade interesante. Eu lembro unha exposición da xente dos americanos da Far Security Administration, Sofoco, a Sociedade Fotográfica Coruñesa, era unha sociedade, eu, nun principio non estaba moi por facela, eu creo que non habría que facer sociedades fotográficas, porque se asociaba, para min se asociaba demasiado o que eran as sociedades fotográficas da época de Franco, e me parecía un pouco ir ao concursismo, clasicismo, tal, inda que esta sociedade non se fixo con eses parámetros, pero o fotógrafo non ten que estar co fotógrafo, o pintor co pintor, o escultor co escultor, ou co escritor, é dicir, eu creo que ten que haber máis popurri, ten que haber máis mistura. Eso que hubiera o gueto só de fotógrafos,
non me convencía. Eu apoiei no que pude, non? É dicir, na medida das minhas posibilidades, e tampouco, non é que estuvera en contra, pero, bueno, non o vía como alternativa en ese momento, non? Vamos a ver, as fotobienales que se realizan na cidade de Vigo, eu creo que foi a gran actividade fotográfica, a gran aposta fotográfica que se fixo en Galicia en aqueles anos, e incluso a nivel de España, de Estado español. Apostaron precisamente por a modernidade fotográfica, non? Por romper o esquema do concursismo, por apostar pola fotografía dos valores galegos, por recuperación da fotografía histórica de Galicia, case que todos os fotógrafos que estábamos en isto de novos fotógrafos coruñeses ou que andamos por aí, case todos participamos de alguna maneira en actividades da fotovinal, non? Ou a través de becas, ou exposicións, ou tal, non? A Win, a Pelayo, como le chamábamos, eu fui un fotógrafo da Pelayo, o fotógrafo oficial, entre comillas, non? Da Universidade de Pelayo, oficial no sentido que eu facía o seguimento das actividades, non? Un traballo profesional puro e duro, non? Ademais de facer cursos, facía actividades, non? Bueno, pues, por exemplo, recordo un concerto de Mano Negra, o que hoxe é Manu Chao, non? De tener aquí a Fura dels Baus. Alonso, sobre todo José Antonio Alonso, que era o vicerrector dedicado a Coruña, xogou un papel moi dinamizador, non? Pues, se organizaran unha exposición de escultura ao aire libre a través da Universidade de Pelayo, non? Bueno, xa digo, entre outras moitas actividades, non? Eu fixen un catálogo, que era como unha crónica en imaxes, do seguimento das actividades da Universidade de Méndez Pelayo. A Pelayo fixo a gran actividade que foi o desembarco das forzas atrozas do noroeste en Santander. Fixemos ali unha toma da Magdalena por parte das forzas atroces. Eu era tamén unha forza atroz do noroeste. Ali estaban esculturas de Manolo Paz, estaba Paco Leiro, se representaron a ópera de Antón Reixa. Bueno, a verdade que pasamos moi ben. Colgáramos unha folla de bacalao, así crudo, tal cual, non? Unha folla de bacalao ali dentro das dependencias, como parte do proxecto expositivo. Houveron incluso o proxecto de levar unha torreta de Fenosa, que era tamén, formaba parte da identidade galega, non? Hubo incluso un secuestro do vicerrector, de José Antonio Alonso, algún coa fouciña, cas caras tapadas, co fouciño ali secustando a Alonso, por suposto todo simbólico, non? A identidade era unha bandeira negra cunha raspa de sardiña, non? A xente respostaba porque en aqueles momentos, estamos vivindo a mediados dos 80, era a efervescencia da chamada movida madrileña, se estaba falando tamén da movida de Vigo, en Coruña non se falaba exactamente de movida, pero se movía, algo se movía, e insisto, non? O que estaba pasando? Que toda unha xeneración que se criou de nenos na ditadura, estábamos vivindo a nosa xuventude coa xuventude da democracia e coa xuventude da cultura. Entonces, todo era novo, non? As institucións, todo era novedoso. E logo, as ganas que había de facer cousas entre todos, non? E logo esa mistura, non? En cambio, en aquel momento era, sobre todo, a sociedade civil a que estaba demandando que se fixera cultura, porque as institucións ainda estaban nacendo e ainda non respostaban a eso. Eu creo que o CEGAC, ou mesmo a Facultade de Bellas Artes, ou mesmo o Marco de Vigo, ou moitas outras, ou mesmo o CEGAI, o Centro Galego de Artes da Imaxe, todo isto, digamos que responde á demanda que houbo, non? Agora me atopo nunha situación profesional moi ilusionante, volvo a ser fotógrafo independente, teño unha gran produción editorial, organizo o Premio Casado coa Diputación da Coruña, son o primeiro fotógrafo que ingresa na Real Academia de Belas Artes, o que creo que tamén é positivo para a fotografía, porque é a primeira vez que un fotógrafo forma parte da Real Academia de Belas Artes de Galicia, que me gusta, primeiro, me gusta traballar no que fago, que é a fotografía, pero non só para realizar fotografía, sino na divulgación da fotografía, non? Home, teño un bon recordo de Mon Vasco, o escultor Mon Vasco. Fixemos un viaxe xuntos a Madrid, levi no meu coche, e levaba as esculturas que logo, para a exposición da Atlántica, no Centro Conde Duque, a famosa exposición ali, na presentación da Atlántica en Madrid, eu lle fixen de transportista a Mon Vasco. A verdade que tivemos un viaxe moi simpático, no meu 4 latas, un viaxe moi simpático por cruzando a meseta para chegar ali. Teño recordos, por suposto, dun gran amigo que era Paco Taxes. A verdade que era un home excepcional, non? Un home xeneroso, a máis non poder, non? E logo había un grupo co que eu estaba enseñado bastante, porque eran xornalistas gamberros, que era Santiago Romero, Xosé Manuel Pereiro, Suso Iglesias, o actual director da tele, que daquela era correspondente aquí no Faro de Vigo. Entón editaron unha revista que é La Naval,
ben editada, ben feita, con aspiracións, con diseño bonito, non? Respiraba toda esa atmósfera do que foi o embarco das Forzas Atroces, que era un pouco coller os signos de identidade da cultura galega tradicional e, home, non poneros en solfa, con todo o respeto, pero, bueno, darles un poquinho a volta.